Bueno, pois imos comezar esta segunda parte na que o protagonismo o teñen os operadores e as operadoras artesás. O sistema que imos seguir agora é darlles un tempiño a cada un e a cada unha delas para que nos conte, nos ilustren como son os procesos artesás nas súas respectivas actividades. Entón, primeiro falará Carlos, logo Alberto e logo Brígida. Eu os presentarei a cada un antes disto e despois abriremos unha quenda de preguntas que, como xa vos dixen antes, pois as decides en voz alta e eu as intento resumir para o micro para que non haxa problemas logo na súa retransmisión no vídeo, non? Entón, se vos parece ben, imos empezar con Carlos Brea, que está no medio, que é o mestre artesán da cervexa Toupiña, un veterano na fabricación de cervexa artesá. Desde 2013 está contribuindo a difundir esta forma de elaboración. Nos gustaría que nos contaras, Carlos, un pouco cales son os factores clave que distinguen o proceso de elaboración de cervexa artesá do que sería as cervexas industriais. Moi ben, bueno, bo día a todos e a todas. Antes de nada, agradecer á Consellería e ao GACAL por permitirnos estar aquí para presentar un pouquiño e contar ca cervexa. E para redactar a norma, pois, contar con Xoan Concheiro, con Ana, ca outra Ana, con Ricardo, que nos dou a oportunidade, pois, por menos de expresar un pouquiño, pois, as necesidades que ten o sector, que por ahora somos pouquiños, somos, quero recordar, 17 elaboradores de cervexa cos seus respectivos nómadas, que son as persoas que elaboran con nós, pero, bueno, que dentro da artesanía, pois, non entrarían. E nada, un pouquiño explicarvos como nos elaboramos a cervexa, pois, como dixo Xoan, pois, os procesos xa están expostos aí na norma e un pouquiño falando das diferencias, pois, o que temos sobre todo, pois, dúas vías moi importantes que son a filtración e a pasteurización, é dicir, donde máis se diferencia a cervexa, además das materias primas, pois é despois no proceso de fermentación e no proceso de embotellado. O filtrao, consideramos que debemos facer un filtrao dentro do proceso das prácticas non autorizadas ou prohibidas, pois xa está a microfiltración, porque o noso líquido consideramos que ten que ser un ser vivo, entonces as levaduras teñen que estar dentro do líquido e teñen que chegar ao consumidor como tal. Por eso as cervexas artesás teñen un pequeno pouso que está no fondo da cervexa, que despois xa o consumidor decide se quere tomalo ou non quere tomalo, vale? Antiguamente, pois, unha das prácticas que se facía eran as mulleres que estaban dando peito, pois tomaban cervexa porque aumentáballe a cantidade de leite e calidade, vale? Por que? Por todos os contidos que tiña de vitaminas, os lévedos, pois tiñan unha cantidade moi importante. E despois a pasteurización, porque, claro, se nós pasteurizamos un líquido, o que facemos é matar todos os lévedos e todas as sustancias que son beneficiosas. E porque nós tamén o que facemos é gasificar en botella. A maioría dos cervexeiros gasificamos en botella, entonces o que temos que ter é un ser vivo. Temos que ter os lévedos dentro da botella cando embotellamos, porque aí é onde se vai gasificar, pois, un mes, 2 meses, 3 meses antes de que poida salir ao mercado. E son así a grandes rasgos, pois son as diferencias, hai moitas máis, pero as máis importantes consideramos para diferenciarnos da cervexa industrial, pois é que sea un ser vivo, e dentro do ser vivo, pois as técnicas que non nos interesan, pois é a pasteurización e a microfiltración. Non sei se quedou un pouquiño definido. Me faltaría saber a mecanización, é dicir, as cervezas industriais entendo que se producen dunha maneira sin esa presencia do artesán e o mellor nos podías ilustrar en como é o proceso e en que medida esa supervisión é necesaria, non? Sí, a ver, como ben explica o decreto, pois
ten que ser un proceso mecanizado, pero tamén os procesos teñen que estar de alguma maneira pois manipulados polo artesán. Entonces, nós o que facemos é comezamos cas materias primas, que as materias primas que temos ten que ser a cebada, todos teñen que ter cebada, despois podemos ter outros cereais malteables como son a avea, o centeo e o trigo. Esos son para cervexas xa especiais. E despois temos o lúpulo, que é unha das características que ten, que ten que ser en flor ou en pellets, como indica a norma, e despois os fermentos que a maioría utilizamos Saccharomyces cerevisiae, e depois algunhas cervexas levan lactobacillus e Brettanomyces. E o que empezamos é con un moído do cereal. Despois do moído o que facemos é unha tipo infusión, é dicir, o que metemos é no que se chama o proceso, chamase maceración, que o que facemos é introducir os graus de cebada moídos e con auga quente para extraer os azúcares. E aí o que vamos facer tamén é extraer enzimas, que son as que despois van a romper os enlaces do almidón para producir o que é a glucosa, que é o que vai alimentar os nosos fermentos. Despois, o seguinte é unha aspersión recirculada, que o que facemos é un proceso físico para o primeiro filtrado da cervexa, que vamos a impedir que xa vayan moitas fariñas. Despois, o que facemos é unha cocción, porque nós non utilizamos, como di a norma, non podemos utilizar ningún tipo de colorantes nin conservantes artificiais, entonces o que facemos é cocer para esterilizar ese líquido. Ao esterilizar ese líquido, pois aí é onde vamos introducir o lúpulo, que o lúpulo a función principal que ten é o conservante natural da cervexa, ademais de dar aromas, sabores e amargor na cervexa. Despois o que facemos é arrefriar a cervexa e mandamos xa para os depósitos. Nos depósitos, como di a norma, como mínimo ten que estar 3 semanas fermentando o líquido. O que facemos é inocular con distintas levaduras, según o estilo que queremos, para que o que fan é azúcar e oxígeno, transforman en CO2 e alcohol. Despois dese proceso facemos xa enfriamos a cervexa, xa baixamos a temperatura para facer outro proceso de filtrado. Entonces, por decantación, xa os lévedos máis as proteínas e todas as sustancias que consideramos xa van precipitando, entonces o que vamos a ter xa é unha clarificación natural. E despois o que facemos é o embotellado. O embotellado podemos facer de forma xa cos depósitos isobáricos, que o que fan é aguantar presión, entonces a cervexa xa está gasificada, con ese CO2 que expulsou as levaduras, pois o que facemos é concentralo no depósito e así xa podemos embotellar directamente, xa vai gasificada. Ou o proceso que tamén se pode facer é embotellar, introducimos un pouquiño de azúcar en cada botella e aí fermenta durante máis ou menos un mes, 2 meses e xa se gasifica directamente a cervexa. E todos estes procesos, pois, a maioría son manuais, é dicir, nós o que collemos é lavamos botella a botella, depois introducimos o líquido, depois chapeamos manualmente e despois o metemos nas nosas caixinhas e fermentan durante o tempo que consideremos antes de salir ao mercado. E máis ou menos é así, a grosso modo, o proceso de elaboración da cervexa. E, por acabar, cales serían un pouco os ámbitos de receita de mestre artesán nas elaboracións? O sea, onde estaría a man e o saber facer e digamos, o sabor propio e o xogo que vos daría a marca persoal en cada elaboración? A ver, principalmente o que consideramos é que nós utilizamos materias primas nobles, é dicir, as materias primas nobles consideramos que a cebada, o trigo, a avea e o centeo, é dicir, todas levan cebada, e despois o que tamén temos é que utilizamos tanto en flor como en peles o lúpulo, vale? É dicir, non sei se sabedes, o lúpulo é unha enredadera que medra todos os anos e despois o que facemos é cortalo
e secar ese lúpulo e podemos envasar como conos florais ou unhas flores, ou senón o que se fai é cando está seco, pícase e prensas, entonces dan os peles, é dicir, é un produto totalmente natural. As industrias utilizan xa outro tipo de aceites, de lúpulo, xa esencias, entonces reducen un pouco a calidade que nos consideramos que ten que ter a nosa cervexa. É dicir, materias primas nobles, que é o que nos realmente lle estamos dando ao produtor. Ademais da pasteurización, que reducen o que é un ser vivo, que nos creemos que é moi beneficioso para a nosa saúde, ademais de que, como moita xente consume a levadura de cervexa, ten os seus beneficios, tanto é diurética como tamén despois ten moitas vitaminas, entonces consideramos que temos que facer un produto totalmente natural. Moi ben. Pois, se vos parece, pasamos a Alberto, despois podemos facer máis preguntas e abondar en máis aspectos, non? Alberto Rodríguez, que teño aquí á miña esquerda, é un referente no mundo da repostería e confeitería galega, non? Está á fronte da pastelería Estilo, en Melide, é o responsable destes melindres tan ricos que tomamos agora. Tamén mantén viva a tradición dos ricos e dos almendrados, entre outros produtos artesanais. Bueno, un pouco como introducción, nos gustaría saber como é eso de producir doces artesanais, como se seleccionan ingredientes, se elabora produto e tamén como se respeta, digamos, a tradición ou o patrimonio gastronómico na docería galega. Bueno, antes de nada, súmome ao comentario de Carlos de agradecer a invitación a que participemos nesta mesa. Vaya por diante todo o que dixo del, súmome a todo eso, non? Pola parte que me preguntas, pois témolo, a diferencia de Carlos, témolo bastante máis complicado, porque dame moita envexa ver que el ten un produto, un proceso. En repostería non temos un produto, sino temos varios procesos. Somos un follón, somos un totum revolutum, non? Eu víame moi representado no tempo anterior, cando estaban falando do que é artesanía alimentaria e de que hai liñas dentro do meu obrador que se poderían certificar dentro da artesanía alimentaria, pero en cambio hai outras que vamos ter que escoller que non se poden certificar así, non? No caso dos tres produtos que nombrache, que son os que nos diferencian un pouquiño, que son o que nos fan un pouco máis específicos dentro da repostería galega, son os melindres, os ricos, os amendoados. Tuvemos a sorte, ou temos a sorte, de heredar un recetario de 4 xeracións, entón eu creo que aí a artesanía vai implícita de por sí, porque esa miña bisaboa traballaba con ese recetario, a miña avoa igual, meu pai igual, e a min pareceume o máis sensato posible non tocalo e non facer nada para desvirtualo, non? Perdendo características seguramente que podríamos gañar a maiores si utilizáramos algún tipo de aditivos, conservantes, ou entonces preferimos non subirnos ao carro dos beneficios que nos podía dar eso, e respetar a receita de por sí e os procesos de elaboración tamén de por sí. Pensábamos que era a mellor maneira de traballar con o noso produto. Elemento diferenciador na repostería galega, para min a manteca cocida de vaca, para min é un distintivo da repostería galega de Melide e de outros sitios. Falo de Dica de Tribes, falo de torta de millo de Guitiriz, seguramente, é de por sí, está, digamos, que en peligro de extinción ese sabor, porque estáse utilizando dentro dos negocios outros tipos de grasas que veñen a sustituir a esa, en cambio esa nos dá un labor implícito, nos dá un valor añadido propio. Máis cousas que nos poidas contar da importancia nos procesos, aparte de ingredientes clave ou recetarios tradicionais? Sí, a ver, nos procesos de elaboración volvemos ao mismo, que se me representado na norma, porque fala de facer, de
que o artesán ten que ser o que leve o control desa norma, dese proceso de elaboración, donde pode haber unha mecanización do proceso. Pois falamos de amasados, que seguramente amasar en unha artesa, como podía amasar fai anos a miña avoa ou miña bisaboa, pois a utilizar mecanización, eu creo que aí non se penaliza o proceso do artesán, sino que incluso vamos a ganarlle un punto añadido de incluso desarrollar mellor a malla de gluten que se ten que formar no proceso de amasado para conseguir un bon amasado dos melindres. Necesitamos generar esa tensión de masa, e iso vámoslo facer con un amasado moi potente que a mecanización neste caso sí que nos confíe. Somos unha elaboración moi básica de amasado, formado e enfornado e finalizado, porque hai varias pezas que salen do forno, están acabadas, como poden ser os amendoados e os ricos, pero no caso do melindre logo temos que dar un añadido, un glaseado, que tamén hai que ter moita técnica, e esa técnica ven aprendida tamén co paso do tempo e do traballo diario. Unha das dificultades nesta norma técnica na cal estiveches colaborando moitísimo, non só na reunión, sino despois, é que así como noutras hai uns procesos de elaboración máis ou menos estándar, aquí, ao haber tanta variedade, tivemos que facer unha especificación de determinados doces que son tradicionais para que non se desvirtuaran. E en ese sentido a norma recolle, por exemplo, os ingredientes de cada un deles. Como crees que vai a funcionar eso a hora de poñer en valor o selo de artesanía en específico para os doces? A ver, pola parte do cliente, que ao final é o que ten que ver realmente, o que falaban antes de que hai moita xente, veciños meus, que conocen a miña forma de traballar e a forma do día a día, e que xa me teñen catalogado, se queres, con ese selo de artesán, pero sí que vamos a chegar a máis xente, ou deberíamos de chegar a máis xente se nos certificamos cun selo que nos dé esa categoría. A selección de materias primas para os produtos é fundamental, a conservación dos procesos de elaboración tamén. Entonces, saber que estamos utilizando esas materias primas, esos procesos de elaboración, e poder transmitirlos a un cliente final que non nos conoce tanto como nos pode coñecer o cliente de todo o día, pois evidentemente aí é onde entra a xogar o tema do selo de calidade de, por exemplo, artesanía alimentaria. Moi ben, se os parece, voulle dar paso a Brígida e despois retomamos as preguntas que queiramos. Brígida Armida elabora seados artesáns no seu pequeno obrador na Rúa de San Pedro, en Santiago, baixo o nome de Searte Brigitte. Tamén forma parte do colectivo 20/0, que impulsa a investigación e aplicación de novas tendencias nos seados artesáns e que reúne a mestres artesáns de toda España. Bueno, te lanzo a mesma pregunta xenérica das claves que son as que distinguen e dan valor aos seados artesáns. Bos días a todas e a todos. Quero dar as gracias ás autoridades e responsables aquí presentes por contar comigo para a presentación do Decreto de Artesanía Alimentaria. Tamén quero dar as gracias a todo o persoal da GACAL por o esforzo que realizaron ao longo deste tempo para intentar comprender a demanda dos artesáns de todos os sectores alimentarios e, sobre todo, por deixarnos participar de forma activa na elaboración deste decreto. Estou segura de que a participación é unha garantía de éxito desta norma. Como tamén o estou de que este decreto de artesanía alimentaria fixará un antes e un despois para todos os que traballamos neste sector. A calidade dos nosos produtos ben o merece. Centrándome xa no sector xeadeiro e na miña experiencia profesional como enxeñeira agrónoma e promotora do proxecto Searte Brigitte,
Decir que me sinto especialmente orgullosa de poder traballar cada día nun sector que ata fai ben pouco, seguramente menos de 10 anos, apenas se coñecía en Galicia, e onde apenas contaba con pouco máis de 10 xeados artesáns. Fai pouco máis de 2 anos, tiven a sorte de poder presentarme no Fórum Intersicop de Heladería en Madrid unha ponencia titulada Helados bajo la lluvia. O título tiña a súa razón de ser. E máis, creo que normalizar o oficio de chef xadeira nun contexto espacial e singular para o desenvolvemento da nosa profesión como Compostela, cidade na que din que chove 200 dos 365 días do ano, foi todo un reto, é unha conquista. Esta conquista fixo que propiciou que fai case un ano celebrásemos o segundo Fórum 20 bajo cero en Santiago, un encontro que reuniu a 20 dos mellores chefs xadeiros de toda España, entre os que teño a fortuna de toparme, podendo intercambiar ideas cada día, todo un luxo. Gracias a este fórum, Galicia abreuse ao mundo, dando a coñecer o noso produto e compartindo o traballo que se está a facer co resto de España. Neste fórum, no que a Axencia Galega de Calidade Alimentaria tivo presencia coa presentación do seu xefe do Departamento de Protección da Calidade Diferenciada, Juan Concheiro, coñecimos os primeiros mimbres desta norma de calidade pioneira. Entremos propiamente en materia e preguntémonos por que paga a pena traballar por un xeado artesán regulado e amosalo como un produto nutritivo de calidade. O primeiro que debemos fixarnos cando estamos diante dun xeado artesán é por quen foi elaborado, se por un chef xadeiro, por unha máquina ou por unha persoa que o único que fixo foi mesturar 2 ingredientes e engadilos a unha máquina. Cal das tres opcións é a que queremos? Dende a miña concepción, un xeado artesán debe ser un produto de máxima calidade que dispoña dun gran valor nutricional para a nosa dieta. E un chef xadeiro debe coñecer cada unha das materias primas co obxectivo de que o seu cliente marche cun sorriso sabendo que estamos a coidar da súa saúde e do seu benestar. Para logralo, debemos empregar materias primas nobles, de produción local e de alta calidade. Ese é, sen dúbida, o gran reto, pero afondemos máis. Un dos ingredientes principais dos xeados artesáns tipo crema é o leite. Ese leite que en Galicia é símbolo de excelencia e que nos aporta un diferencial exclusivo e único, que abraia a propios e estranos. En consecuencia da nosa capacidade de escolmar o leite, dependerá en boa parte a extraordinariedade do noso xeado e a súa demanda. Non nos quepa dúbida. Contareivos como anécdota que moito ao meu pesar aínda hai xente que hoxe en día, cando chega á xadería e me preguntan con que tipo de leite elaboro o noso xeado, non teñen nin idea do que é un leite fresco, un leite pasteurizado ou un leite UHT. Creo que aquí falta un traballo moi importante que é experiencia e información. E como ben decían antes, esta información que ao mellor a saben transmitir son os nenos. E para min son sempre o pilar fundamental no que fomentar a educación dun xeado artesán. O mesmo pasa ca froita. En Galicia dispoñemos dun tecido de pequenos produtores de quilómetro cero que nos aportan variedade, sabor e verdadeiras xoias naturais de tempada. Confiar no seu produto como recurso intermedio para elaborar os nosos xeados é garantir a excelencia final do produto que poñemos no mercado. É dispor de cores, texturas e saboros únicos e increíbles. Evidentemente, a vainilla, o cacao, o chocolate, os froitos de cáscara e algúns outros recursos temos que importalos. A excelencia requiere recoñecer que hai cousas que a nosa terra non nos pode ofertar en condicións óptimas. E non pasa nada. Na variedade está boa parte do gusto. Ogalá un día en Galicia se poida producir vainilla, cousa que vexo difícil, pero chega a ser o sabor máis demandado e é unha das materias primas máis caras utilizada na xadería. A pesar diso, para min, a mellor vainilla sigue sendo a de Tahití e non por eso vou escatimar na calidade do meu xeado.
Agora ben, se algo ten avanzado nos nosos tempos é a maquinaria, a tecnoloxía e os procesos de elaboración, que no caso do xeado artesán, inda que continúa a ser manual e discontinua, tamén se favorece o uso de certos medios mecánicos que facilitan moito as tarefas, sen esquecer as orixes nin romper ca tradición. Ao fin e ao cabo, que mellor maneira de honrar o pasado que poñer o presente e o futuro ao seu servicio, non credes? Para o proceso de elaboración dun xeado artesán, debemos partir dunha idea, é dicir, definamos o sabor que queremos realizar. Se alguén me quere facer unha aportación agora, podemos facelo sobre un exemplo. Se non, explicarei un xenérico. Poñémonos en marcha na búsqueda desa materia prima para elaboralo. Esta é a parte máis difícil, porque moitas veces atópome que me din quero facer un xeado de tal cousa, pero non me din onde buscar esa materia prima, ou quen me pode facilitar. Cada día máis é verdade que son os produtores os que chegan a nós para que eu lle elabore o xeado ca súa materia prima. Debemos formular esa idea con uns parámetros técnicos e nutricionais. Isto para min é fundamental no xeado, xa que non é o mismo elaborar un xeado que vai ser consumido en Galicia que non que vai ser consumido en Andalucía, Sevilla, Málaga ou en Cataluña. Isto é, para que vos fagades unha idea, non temos a mesma cuantificación do dulzor en Galicia ou da materia grasa que poden ter no sur. Aquí tendemos a xeados un pouco máis grasos e menos azucarados e no sur é todo ao contrario. Estamos falando con unha diferencia de 4 puntos de dulzor e 2 puntos de materia grasa. E iso é moi importante a hora de elaborar un xeado. Unha vez que temos todo o preciso, pesamos cada un dos ingredientes por separado e facemos a mestura deses ingredientes para facer a pasteurización. Para min, o proceso de pasteurización dun xeado é a parte fundamental no que, digamos, será o xeado final, xa que ten uns tempos e unhas temperaturas que se deben cumplir. Non vale decir, pois, chegou a 70 grados, corta a pasteurización porque hoxe teño que salir ás 8 e outro día, pois, fago a 90 grados porque teño máis tempo e o deixo. Non, eso non é así. Unha vez que pasteurizamos, o que facemos é enfriar ese mix de xeado. E iso debe ser un proceso o máis rápido posible. Xa o propio pasteurizador, hoxe en día, conta que a tecnoloxía para facer a pasteurización é o enfriado na mesma máquina sen ter que manipular esa mezcla. E iso tarda entre uns 20 e uns 40 minutos, dependendo do sabor do xeado que estemos a elaborar. E outro dos parámetros fundamentais é o reposo. É un tempo no cal os sabores, as proteínas e as grasas teñen que manifestarse e no cal collerá o corpo e a textura do xeado final. Unha vez que deixamos reposar ese tempo, temos listo esa mestura para facer a mantecación, que ven sendo o enfriamento do xeado. E a saída da máquina conxelamos o máis rapidamente posible porque, indan que está conxelado sobre uns menos 10 grados, debemos alcanzar os menos 20 grados para impedir a formación de defectos. Isto pode ser cristalización de xeo, auga libre, grasas, etc. O noso xeado estará listo para a venta. Pero o artesán e o industrial son cousas ben diferentes. Diferentes en pesos, diferentes en volúmens. Así, un litro de xeado artesán nunca debería estar por debaixo dos 700 gramos. Con isto, o que estamos garantizando son límites na inxección do aire. Isto é un dos puntos que máis nos diferencia do xeado industrial e, sobre todo, do fraude, que cada día se debe máis porque o aire non pesa e son cartos. A produción debe estar limitada e a capacidade do obrador e do chef xeadeiro. Así, nun obrador artesán, unha produción non debería exceder os 300 litros día ou uns 50.000 litros por ano e por chef xeadeiro. Todo ten un límite. Avancemos máis. Nos tempos que corren, aínda máis coa situación que estamos a vivir, é básico e indispensable o control da trazabilidade do noso produto.
Xa non se trata só de contar con rexistros propios, senón tamén con dispoñer de inspeccións e auditorías especializadas que nos axuden para a nosa actividade cotiá. Por iso, é maravilloso poder contar cunha norma que nos paute. Oxalá sirva para distinguir como artesán o produto que realmente o é, e o que, con iso, poidamos deixar de confundir o consumidor ao tempo que melloramos continuamente o noso xeado. Moitas veces, cando salgo de visita a outras poblacións e por deformación profesional sempre te fixas nas xaderías e agora todo é xeado artesán. Eu sigo-me preguntando a que saben as nubes ou se os unicornios son azuis, porque moito xeado do artesán, na súa vitrina hai un xeado de nubes. Ou ese pistacho fosforito, un verde intenso, color erva, que realmente non é un pistacho, senón que é un colorante, pero o vendemos como un xeado artesán. Ou un limón amarelo. Eu, no meu obrador, evidentemente que se usan limóns para facer un xeado de limón, pero nunca son amarelos. Por eso, moitas veces, cando os nenos me preguntan eu quero limón e me señalan o xeado de mango, digolle, pero isto non é limón, é mango. Non, pero eu quero limón. E eu, bueno, pero o limón é branco, porque o zumo de limón, ata onde eu sei, é blanco, non é amarelo. Oxalá que esta sexa a gran pedra sobre a que se construa unha xadería futura baseada en 3 grandes eixos esenciais para a nosa comunidade: a artesanía, o comercio e o turismo. Creo humildemente que temos todo o preciso para facelo e sabemos como facelo. Só nos falta poñernos en camiño. Gracias a todos e a todos por escoitarme e deixarvos presentarvos o mundo dos xeados. Moitas gracias. Moi ben. Bueno, eu agora, se queredes, dou pé ás preguntas que queirades facer. Sí? Non? Non vos han... Isto das distancias... Sí. Podo introducir unha por darlle... Sí. Eu iría dirixido a Carlos e é a ver cal é a potencialidade que ves dentro do teu sector da cervexa de chegar a ter un produto diferenciado de cervexa artesán caseira. Existe algunha empresa que este facendo lúpulo que é propio, que este orientando esa produción a esa diferenciación máis extrema dentro da artesanía? Pois ora, en principio, solo eu. Pero é factible, quero dicir, tentanse as condicións técnicas e económicas para pensar en esa línea? Sí, a ver, en inglés eso se chamaría brew farm, é dicir, como se fora unha granxa de elaboración de cervexa. Nós somos os que temos lúpulo, claro, nós ainda por encima de ser artesáns, ou querer ser artesáns, porque ainda non podemos poñer artesán porque non somos, ainda non saliu a normas técnicas aprobada de nada, pero somos os únicos que somos artesáns e ecolóxicos, vale? Entonces, nós producimos as nosas propias materias primas, pero só unha parte da nosa cervexa a facemos con esas materias primas, vale? Porque neste momento é moi costoso, é dicir, sale moito máis barato traelo de fora que aquí, pero bueno, a nosa idea é facer un ciclo pechado donde produzcamos o noso lúpulo, a nosa cebada e a utilización da auga, que a auga xa temos, e máis temos de moi boa calidade, prácticamente en toda Galicia pois temos moi boa calidade, que tamén é moi importante para a cervexa, non? Entonces, factible, como preguntas, pois pode ser, pero eu penso que o mellor era máis interesante que, pois como hai maestro cervexeiro, tamén hai maestro malteador, e normalmente son cousas diferenciadas, é dicir, o que penso que era interesante era favorecer os agricultores que en Galicia produciran lúpulo e cebada e crear outra industria para maltear e que nos puderan suministrar e poder facer un ciclo pechado dentro de Galicia de todo o que son as materias primas para a nosa cervexa. Conseguirase? Pois eso o dirá o tempo, esperemos que sí, porque é moi interesante, porque polo que estamos facendo nós, que levamos desde o 2014 ca produción de lúpulo ecolóxico,
pois as características que teñen o noso lúpulo pois é moi diferente ao que teñen, pois, por exemplo, na comunidade cercana, que é León, que é a maior produtora de lúpulo, e pois os lúpulos normalmente veñen da Alemanha, República Checa ou Inglaterra, e facendo analíticas vemos que teñen moitísima máis calidade e tamén se miden en amargor. E nós, dentro das mesmas variedades que producen outros sitios, nós temos moito máis amargor que outras zonas. Entonces, é esperanzador, sí, pero hai que valorar un pouquiño, pois eso, desde o Agacal, que estamos tamén con proxectos de transferencia, con campos de ensayo, estamos vendo que é moi interesante a produción de lúpulo por esas características. O que temos que ver agora é reducir a mão de obra e os costes para que sea asequible para calquer artesán. Queredes preguntar algunha outra cousa? Sí. En relación ao lúpulo que producides vos, como chegamos para o vosso produto o lúpulo que producides ou tedes que botar mão de outro lúpulo de fora ou tipo de Galicia? Porque eso vai influir na repetitividade do produto ao final. Sí, a ver, o problema máis grave que temos ahora mismo é a homoxeneidade do noso produto. É dicir, que nós fagamos unha cervexa e sea ao 100% igual. Que pasa? Que estamos acostumados, o noso paladar está acostumado a tomarnos unha cervexa industrial donde os parámetros son exactamente sempre iguais. Na artesanía nunca vai ser igual, é dicir, dependendo, como é un ser vivo, pois depende da temperatura, pois o ben sabemos co queixo, por exemplo, que algunhas veces ten máis ollos, menos ollos, depende da temperatura, de se hai tormenta, non hai tormenta, bueno, esas cousas que se din vulgarmente, e supoño que os compañeros lle pasa igual, que non son os exeados sempre son exactamente iguais, e sendo terra de viño tamén temos que darnos conta que as añadas tamén son distintas, é dicir, que xa temos unha predisposición, e sobre todo os consumidores que poidan tomar, pois en Galicia xa temos esa peculiaridade de que coñecemos o viño, sabemos que ten as súas peculiaridades, que non todos os anos son o mesmo, entonces eso nos axuda. Con respecto ao que me preguntas do lúpulo, pois unha das cousas que temos é que ahora mismo non producimos para poder suministrar toda a nosa demanda de cervexa, pero no futuro sí que queremos, é dicir, nós temos ahora mismo 2000 metros de produción de lúpulo que nos chegaría, que son máis ou menos sobre unhas 400, 500 plantas, a 1 kilo por planta, pois serían sobre entre 400 e 500 kilos. Que pasa? Que nós o que vamos facer, ou estamos facendo, é que o que queremos é moitas variedades de lúpulo e poucas cantidades, para poder facer estilos de cervexa moi distintos e que tamén sean moi distintos os toques que lle poida dar a cervexa. Entonces, eu penso que con pequenas parcelas podemos suministrar a pequenos produtores. Ademais, o que eu dicía inicialmente, pois, ahora mesmo somos 17, creo recordar, produtores de cervexa. Entonces, ao final, botalle con 3.000 metros por tal, pois serían sobre 3 hectáreas ou así o que se necesitaría. É dicir, tampouco é unha superficie moi grande. Non sei se quedou contestar un pouquiño a túa pregunta ou... Sí, en canto a repetitividade do produto sí que é imposible, pero é importante. Sí. Porque un cliente faise en unha hora e bota o ar en 10 segundos. O sea, que tamén a xente espera un mínimo, sabes? De homoxeneidade, sí, claro, homoxeneidade sí, pero ti ben sabes, como no viño, sempre hai distintas, según a añada, pois ten uns matices ou outros. Claro, que non pode ser tomar un tipo de cervexa e que sepa totalmente distinto. No, eso moitas veces o problema que temos tamén son as contaminacións no produto, vale? Entonces, claro, a homoxeneidade e co de artesanía pois tamén se vai levar un control, supoño que máis exhaustivo, e levar unha trazabilidade dos produtos. Entonces, eso é o interesante, vale? Entonces, eu penso que sí, que poderíamos conseguir, e é máis unha das cousas que estou intentando loitar, é de que, polo menos a produción de lúpulo, que sea, que poidamos suministrar a todos os produtores ou todos os elaboradores de cervexa con lúpulo galego.
Primeiro estamos con este campo de ensayo e despois o trasladaremos a agricultores que poidan producir para nós. Eu teño unha pregunta para Alberto. En principio, a bolería industrial está tomando cuotas de mercado moi relevantes e incluso preocupantes, non? Desde a túa experiencia e coñecemento, cal deberá ser a forma de valorizar os alimentos producidos artesanalmente para chegar a un maior público? Que medidas consideras que serían necesarias para conseguilo? A ver, é complicado, é moi complicado porque nós facemos un pouco de didáctica neso na pastelería, invitando aos clientes a que descubran un pouquiño a diferencia de sabores, de texturas. Falaba un pouco Brígida dese tema, non? De que o xeado de limón é branco, é unha cousa curiosa, non? A mí pásanos un pouco parecido, non? Explicar un pouco o tema de que materias primas utilizamos, os sabores, que volver a orixen do sabor, de sabores e texturas. Na pastelería temos un elemento diferenciador tamén moi enriquecedor, que é o olor, como ule o obrador. Ti cando entras nun obrador, eses olores que hai, eses matices a amêndoa tostada, pues dan un por sí, non dan un porqué. Si é certo, desde xa non é de agora, desde fai moito tempo apareceron no mercado puntos quentes onde se está traballando dunha forma moi industrial, moi industrializado, e que parece que todo é que somos o mismo. Nós pensamos que non somos o mismo, o sea, non ten nada que ver un punto quente onde se fai unha baguette congelada, ou unha bolería congelada neste caso, non congelada porque a peza haya sido congelada, sino que é un proceso industrial e facilitan todo para que non teña sobrador no propio despacho, sino que sea inmediato, non? En cambio, nos vemos, pois mira, o desarrollo da peza en masas fermentadas é completamente distinto cando faz unha fermentación desde cero, onde non hai un proceso de congelación, sino que a fermentación é propia, ganas moitísimo en desarrollo de peza, o que aforras en materia prima porque estás aforrando en fermentos, en levaduras, porque non fan falta tanto para impulsar despois a que o desarrollo de peza sea tan grande, non? E sobre todo convencer aos clientes de que a homogeneidade que estaba falando antes Carlos, que non sempre as pezas saben igual, ten que ver moito con eso. O sea, se estandarizamos un sabor, estamos equivocando. Hai que os propios clientes descubran que os sabores teñen que hai que ter un poquinho de abanico dentro dun margen, pero que unha peza ten que ser distinta, porque aí é onde está o matiz, non? A nós pasanos un pouco o que os dous exemplos que estaban poñendo eles agora, co tema dos amendoados, e a razón da pregunta que facías. O amendoado, por exemplo, nos movemos a amendoa de principio de campaña ten uns aceites distintos que a amendoa a final de campaña porque está moito máis seca. Entón, temos que corregir na receta a cantidade de clara que utilizamos para compensar un pouquiño que o desarrollo da peza sea o que nos buscamos, que a textura interior da peza que sea jugosa, que teña un crunch que é o que ten que ser, que sempre foi así, pois aí entra a man tamén do mestre artesán que che vai dicir, oi, pois sabemos que ahora acaba de chegar unha amendoa fresca que ten moito máis cantidad de aceite, entón temos que corregir a receita, baixarlle un poquinho a dosificación de clara para sacar a peza como nos temos estandarizada, non? E logo, a final de campaña, volvemos a invertir a receta, volvemos a poñer con un poquinho máis de clara para que sea así. Aí están os matices. Eu creo que é unha didáctica que temos que facer no día a día a todos os clientes, non? Explicarlle un poquinho os matices de que teñen os produtos en sí. Queredes preguntar algo máis? Se non, sigo eu, sigo, Ricardo. Eu creo que este indicativo de calidade pode ser unha oportunidade para estas producións. Temos un proxecto, unha idea de crear un evento, solamente de carácter anual, que fora unha feira de
producións artesanais. Esa feira podía ser cada ano unha localidade distinta. Quería ver a vosa opinión en relación con ese tipo de evento, como actividade promocional, ou que outras cousas creedes que podían facerse desde a administración, desde a GACAL, para potenciar todo o que é a artesanía alimentaria. Podoche facer eu unha pregunta? Sí. Nada, eu penso que o das feiras, a ver, neste momento xa é moi difícil, non? Esperemos que en breve período de tempo que xa poidamos volver á normalidade. Penso que unha das preguntas que máis lle preguntaba ainda outro día a Xoán Concheiro é que estimación hai de artesanos inscritos ou de artesanos posibles artesáns que se poden escribir no rexistro. Porque, claro, unha feira, imagínate, se somos 2000 artesáns, eso é inviable. Entonces, primeiro penso que antes de ver como artellar o das feiras, o mellor é interesante saber un pouquiño a cantidad de artesáns que vamos ser. Non sei, vostedes supoño que tedes máis ou menos unha idea dos que poidan ser. É difícil facer esa estimación. Eu, por exemplo, sei que no sector cervexeiro galego, como máximo, vamos ser 17. É dicir, se non hai máis fábricas, non pode haber máis artesáns. Vale? Pero, claro, estamos falando do grupo todo, pois só en elaborador de derivados lácteos. Non me das a pastelería. Claro. Aí somos 1,5 millón. Eu penso que o mellor o que hai que facer é buscar outra maneira de pois, ao mellor, pois, facer un evento, pois, non sei, como na feira de Silleda, un evento de artesanía exclusivamente, onde haxa uns stands ou tal, e ao mellor non buscar rotación, sino que sea sempre nun sitio que teña capacidade para albergar a todos os artesáns que queiran ir. É unha das cousas que creo que é importante nas feiras, despois, supoño que os compañeros tamén estuveron en feiras, nós non vamos a moitas feiras, pero algunha vamos sobre todo só pensando en feira de artesanía e sobre todo de ecolóxico, é de que obligatoriamente cobrarlle a xente. Que sea unha feira profesional. É dicir, non que veña a xente e que veña a probar os produtos e que non, ao final, nós non vamos a sacar ningún proveito. É dicir, nós para estar alimentando ou dándolle de comer a xente, pois penso que non é interesante. Desde o meu punto de vista, non sei se compartir esa... Bueno, eu a medias. Eu sí que estou de acordo que hai que buscar un punto de encontro hacia profesionais, pero tamén pareceme moi interesante, a raíz da pregunta que me facías antes, a parte divulgativa do público en xeral. O sea, eu creo que ten que haber unha xornada, na que sí que unhas xornadas, unhas horas, non sei como se organiza, no que sí que teña cabida o público final, que é o noso cliente final, para que poda descubrir precisamente o valor do artesán, o valor do... Sí, pero ao mellor eu penso que estamos enfocando ao mellor dunha maneira distinta. O que unha cousa é fomentar a cultura cervexeira, a cultura da repostería, a cultura do xeado, que aí pois habrá que buscar unha maneira, pero unha feira profesional non quer dicir que veñan profesionais a comprarnos, senón que a xente que veña, que polo menos aporte algo. Sí, que teña interés, sí, hai que ter un filtro. Que teña un filtro, eu non estou dicindo de profesionais que veñan distribuidores e tal, non, ao mellor expreseime mal, ou ao mellor non é a palabra exacta, pero de a xente que veña por interés, non por coller e dicir, non, eu vou ali porque eu vou a comer e vou a aproveitar de ali vou a tomar, primeiro me vou a tomar uns melindres, despois me vou tomar primeiro uns queixos e me vou tomar unha hamburguesa, despois me vou tomar un melindre, de paso me tomo unha cervexa para baixar eso e de final me tomo un postre e me tomo un enxado. Ao final, nós temos que sacar algo, é dicir, temos que sacar algo de proveito, é dicir, pois mira, como cando vas a unha feira e dis, pois mira, atopei 7 tendas ou 10 tendas que están interesadas no teu produto para poder vender, ou dir, pois mira, ganei algo.
pero que vayas ali e que pasen 300 persoas por teu stand, que gastaches 2 barriles de cervexa, e non. Futuro cliente, nin el primero, é dicir, a ver, os nosos produtos costa moito facelos. É dicir, nós estamos agora, por exemplo, vamos a empezar a campaña de elaboración de cervexa, porque hasta ahora estuvemos recollendo o lúpulo, recollendo que recollemos a finales de agosto, pero desde marzo a abril estuvemos cultivando. Depois a cebada recollemos en setembro, agora recollemos a soia porque vamos a facer outro proxecto de elaboración de tofu ecolóxico, vale? Entonces, claro, todo ese esforzo para que veña unha persoa e non se aproveite nin sepa valoralo, é moi defraudante. Eu penso que o que quería Alberto tamén é que hai veces en que tamén é un objetivo prioritario dar a coñecer o produto ao propio consumidor. Sí, claro, creo que estamos falando do mismo. Estamos falando de educación pura e dura, de promoción do produto desde a ciudadanía. Entonces, ese objetivo sería distinto do que directamente está desorientando desde o punto de vista profesional, que genere unhas vías de comercialización. Claro, pero ao mellor ti colles desde a Xunta, desde o Agacal, dicir, pois mira, abrimos as portas e temos uns cartos e vos damos para que a xente poida probar os produtos e tal, X cartos. A mí non me importa dar cervexa unha vez ou dúas, pero chega un momento... Son cometidos distintos, claro, accións distintas... Claro, no, eu penso que é máis rentable en ese aspecto de dar a coñecer a artesanía, pois facendo publicidade, pois carteles en televisión, presentando proxectos, é dicir, pois facer reportaxe, pois van ao obrador de Brígida e presenta un pouco, pois como estuvo explicando, tal, e facer un pequeno sketch, pois o mesmo con Alberto, comigo, con moitos máis, e presentalo e facelo en vídeos. Entra moito máis polos ollos e axuda moito máis, pero a xente que veña a probar o teu produto cando potencialmente non van ser os teus clientes. Creo que Brígida quería tamén contarnos como... Sí, a ver, a min o tema das feiras son partidaria delas e me gusta, pero, como decía ben Carlos, eu creo que hai que cobralo. O que se regala non vale nada. E cada vez teño máis claro que canto máis regalas, menos che valoran o produto. Entonces, como el ben decía, creo que temos aí Silleda, que é un espacio que podemos entrar 500, 1000 artesáns, ten a parte de cabida do profesional e tamén do consumidor final, pero ao final eu creo que o límite está en que temos que educar a xente. Falta unha cultura de educación do sabor, dos sabores dos produtos, de que eles realmente conozan o que costa producilo. Porque a min moitas veces eu vendo leite na miña tenda e me din, é que un litro de leite é carísimo, €1. E eu, claro, pero é que usted non se dá de conta que o gandeiro todos os días, os 365 días do ano, se levanta ás 7 da mañán porque ten que muxir, mentre usted dorme hasta as 10 da mañán, verdad? Bueno, sí, claro. Ou é que as vacas comen erva. Pois non comen erva. Comen erva, comen millo, comen outros cereales. O bagazo da cerveza é un dos produtos que se está usando na alimentación das vacas. Pois creo que son cousas que a xente ten que saber, igual que os doces. A mí non me importa ir xunto de Alberto e pagar por un kilo de melindres €20, pero sei que está utilizando unha fariña que foi feita aquí, unha manteiga que foi feita aquí, que tuvo unha elaboración artesán, e creo que o noso problema está en que temos un produto de excelente calidad e non sabemos vendelo. Iso creo que é o problema que ten Galicia hoxe en día, que o produto é buenísimo, pero non sabe vendelo. E iso creo que eu o vexo, porque hasta agora, no meu obrador, a min sempre que un colegio me dixo podemos ir de visita, eu fui a primeira que lle dixen vide, para explicarlle aos nenos realmente como se fai e como se elabora. Porque se algo se enseña, algo se aprende. Se non o faz, non o aprendes. Eso está claro. Entonces, creo que aí é onde máis a Consellería nos tería que axudar aos pequenos a poder dar a coñecer o noso traballo e que a xente o valorase. É un esforzo grande, pois o mismo, de que ven mogollón de xente a ver o noso obrador,
a tal, ao final perdemos moitas horas facendo Moitas. cultura Moitas. de xeado, cultura da cervexa, pois imaginadevos, pois todos os fines de semana xente ali, pois visitan a fábrica tal, de forma gratuita. Chega un momento que, claro, dice que os fines de semana o dedico exclusivamente ás visitas, e que ganas ti? Nada. Entendedes? Ese é unha das cousas que temos que chegar a decir, pois mira, ti faz este esforzo, pero que sea ao final como se compensa, por desgracia neste mundo, pois económicamente. Habería outras maneiras de compensalo, sí, pero non vivir temos que vivir todos. Por exemplo, desde as institucións, pois non, ao mellor non corresponde á Xunta, pero podría ao mellor botarnos unha mão. Pois, por exemplo, nós, os cervexeiros, temos que pagar, que é unha das cousas que me chama a atención, que aquí pon cerveza, alimento resultante da fermentación mediante fermentos seleccionados dun mosto elaborado a partir de materias primas naturais, vale, alimento resultante da fermentación, cando nós non estamos considerados alimento, porque nós pagamos un imposto de bebida alcohólica, además de pagar o IVA, además de pagar outros impostos. En outros países, por exemplo, os produtos artesáns teñen unha rebaixa fiscal, vale? Sí, pero se é un alimento, o viño é un alimento, verdad? Non paga imposto de bebida alcohólica. Ten imposto cero, ten que fazer declaración, pero é cero. Nós, por exemplo, pagamos imposto e pagamos o imposto de bebida alcohólica, vale? Temos que facer a declaración e pagar sobre ese tal. Entonces, en outros países, pois, por exemplo, pois ven xente de fora de España, pois a querer comprar a toupilla, levala para fora, e di que nos falta o selo de artesanía, e dixen, xa estamos no proceso de, e di que para nós é moi interesante porque nós, ao ser entre países non pagas o IVA, pero teñen que pagar por bebida alcohólica un prezo moi elevado, pero ao ser artesano rebaixanlle esos impostos a eles, vale? Entonces, claro, a nós nos interesa a artesanía para a exportación, sin embargo, para aquí non nos vai afectar fiscalmente de ninguna maneira. Entonces é unha das cousas que deberíamos loitar tamén para rebaixar esos custos de impostos especiais, ademais de que nos exigen o mismo a nós que as grandes industrias. E pagamos o mesmo, é dicir, considero que non é xusto. Cando nós estamos facendo un esforzo tamén de cultura cervexeira, de estar todos os días ca xente e todo. E ainda hoxe, non sei se queredes mirades no diario de Pontevedra, sale unha entrevista presentando a nova cervexa da cervexeira galega, donde poñen que é unha cerveza artesana casera, da casa. Vale, esa é unha das cousas que tedes que loitar moito, porque hai moito fraude nese aspecto, e claro, por moito que digamos, a xente lle queda ese cachiño, lle quedou xa. Entonces, é unha das cousas que sí que temos que loitar moito. Non sei, por ir facendo así últimas preguntas. Eu quería comentar unha cousa sobre o que decía Ricardo de que outras accións podíamos facer, o tema das feiras que están comentamos, involucrar un pouco, estou moi complicado, eu vivo nun pobo onde paso o camiño francés, onde paso o camiño primitivo, e sorprendeme moitísimo que, ora, desgraciadamente hai menos peregrinos, pero ainda hai, que outros anos, que estes produtos dos que están amparados dentro destas normas ou van a estar amparados dentro destas normas non estean na base alimenticia do que che ofrecen os restaurantes como algo, o sea, si tanta promoción estamos facendo o Camiño de Santiago, se tanto traballo estamos facendo con isto da gastronomía galega, cando nos veñen a descubrir comen paella congelada e pizza, algo estamos facendo mal. Entón, ao millor, sei que é moi difícil, sei que porque engloba a moitas personas, a moitas empresas, é complicado facer. Pero sería moi interesante que os turistas que nos veñen a recepcionar, que recepcionamos, tanto polo Camiño de Santiago como por outros medios de turismo, descubran a gastronomía galega. Non só unha pizza congelada ou unha paella congelada. É unha cousa que detecto no meu punto de venta, por onde pasan, xa te digo, miles de personas día, que é unha pena que todo o esforzo que podemos facer
en Fitur en Madrid promocionando o Camiño de Santiago, Galicia, gastronomía, que logo, cando veñen a descubrir que, ostras, me como unos espagueti ou me como, sabes, non me gustaríame que fora de outra maneira, porque temos medios para poñerlo encima da mesa. Non sei como se articula, non teño nin idea. Sei que é complicado. Pero, bueno, eu penso que as feiras, que sí que son moi interesantes, pero hai que darlle unha voltiña de como enfocalas. E despois, outra das cousas que, por exemplo, estades facendo moi ben son as xornadas, pois, como estamos para facer en Lugo, a xornada da cervexa, onde creamos tamén cultura cervexeira, xuntamos o sector, e aí se debate e salimos na prensa, é dicir, iso é moi interesante. Todas esas cousas, pero eu penso que das feiras debemos darlle unha voltiña de como enfocala, e na que sea para toda a xente, pero, de alguna maneira, que non nos ocasione tampouco un gasto aos artesáns. Comparto totalmente esa visión, que hai sistemas nos que a persoa paga unha entrada que non sea un valor que sea, digamos, demasiado elevado, e con esa entrada pues, tes dereito a consumir 3, 4, 5 tal, pues, de alguna forma non gravas a persoa que está allí con pequenas producións e que non lle vayan a arrasar digamos, a súa produción, porque de alguna forma vai a cobrar desde a organización, e despois xa abona esa parte. E tamén interesa que a xente que vaya con certo interés, non vaya a pasar o rato e a dicir, nos interesa o público xeral, pero digamos con un mínimo de interés, non? Sí, como se fora unha feira técnica, vamos a chamar, non o millón profesional, o millón técnico. Pois é unha pequena barreira, entón o que vai, pois paga a entrada de 20 euros, por exemplo, pero con esos 20 euros ten dereito a consumir 4 cousas ou tal, entón, bueno, ou como se fai... Tamén eliminas que haxa moito, digamos, moita xente que vai só por ir, se non ten outra cosa que facer, bueno, buscar un mínimo de equilibrio entre que é aberta ao público, pero ao mesmo tempo que sea un público un pouco interesado. Quería comentarnos. Sí, eu era respecto ao que decía Alberto do Camiño de Santiago. A min tamén me pasa pola porta o Camiño de Santiago e creo que aí hai un concepto que hasta agora estuvo moi mal vendido e é que o Camiño de Santiago é barato. Entón, cando o peregrino chega aquí, se cree co dereito de que el manda. E moitas veces causando eso, de que din, como é barato, é que moito cobrades isto. E que, como eu son peregrino, pois eu teño dereito a marcharche con 4 cucharillas, con 10 servilletas, porque yo soy peregrino. E eu moitas veces, este ano non, desafortunadamente, como houve moi pouca xente, xa non tuvemos esos problemas, pero o ano pasado chegou un momento no mes de xulio que dixen adiós cucharillas e adiós servilletas de encima da mesa, porque aquilo era un despropósito. Eu decía, vamos a ver, tan mal estamos vendendo o Camiño de Santiago como para que cheguen aquí e se crean os reis? Pois creo que aí algo desde as institucións se debería poder facer, non? E decir, mira, aquí este produto que estamos facendo é super bon, probadio pero valoradio, non vos temos por que regalar nada. A mí me chegaron a relear xeados. E eu dicía, eu non daba crédito. Dicía, es que soy peregrino. E eu, vale, pero é que eu cando vou de turismo a Madrid, eu non lle pido a ninguén que me regale nada. Un bocata de calamares. Ou se vou, exactamente, ou que andía a Madrid a outro sitio. Eu vou e quero probar pois, as cousas que son típicas daquele sitio. Entón, creo que aí tamén, no contexto que decía Alberto, que asociar certos alimentos ao camiño e darlle como outra promoción máis, digamos, non sei, máis artesán, que non digamos artesán, sino darlle ese concepto de que o estamos facendo ben. A min, sobre o tema das feiras, volvendo outra vez sobre isto, é un pouco o que está hilando tamén Brígida, falaba desde Silleda, a min as macrofeiras cada vez como que me meten un poquinho de para atrás, non? Hubo un formato no que participei fai, non sei, bueno, está a Artesanía de Galicia por aquí, e seguramente que me dirá que foi en Madrid, que fará 3-4 anos. 3, 4, non
Sí, 3-4 anos. Pareceu unha feira moi interesante porque combinaba un pouco o tema da artesanía de Galicia, e tiñamos unha parte pequenos produtores onde estábamos, pois estaba Emilio Ulloa, estábamos nós, estaba Campo Capela, había varios xente da gastronomía que vinculaban moi ben, e aparte facíase en un espacio moi chulo, moi pequeno, e daba pé. Eu iba polo que estabas dicindo ti, que se fora itinerante, a min gustame ese formato de que sea itinerante, de que non tiña unha sede fija, porque volvendo ao tema de divulgar un pouquiño o que é a artesanía alimentaria, canto máis xente cheguemos, eu creo que mellor. Entón, facilitarlle un espacio en Vigo, ou en Ribadeo, ou ir a Valdeorras, ou centrarnos en Santiago, eu creo que se é itinerante non é mala idea. Non é mala idea. Pero volvemos outra vez. O primeiro que hai que saber é cantos artesáns vai haber. Sí, entonces, claro. Tampouco creo que todos os artesáns queiran participar na feira. No, pero tens que darte, eu, así, a bote pronto, tranquilamente, non sei se tedes, se penso que máis ou menos tedes un número, tranquilamente artesáns en Galicia hai máis de 1000. Entendes? Digo un número moi baixo. Pero aquí non van a entrar os 1000, por lo menos de entrada. Xa, pero que queiran participar nunha feira, menos. Pero ainda que sean 500, tens que darte conta que como escolles a xente que vai a cada recuncho de Galicia. É dicir, eu penso que para facer unha zona e para que coñezan a artesanía e o pulmón que somos os artesáns, ten que ser unha feira máis grande. É dicir, facer unhas feiras pequenas, ao final non sei hasta que punto vamos a chegar á xente. Ao final, o único que sei, cando facemos esas feiras como facemos en ecolóxico, que nos vamos a Ribadeo, nos vamos a Mondoña e tal, o único que faz, o 90% vienen a mangonear. Yo lo siento mucho, pero é así. E claro, unha artesanía non alimentaria, é dicir, na outra artesanía, estamos falando de que non é o mesmo, pero todo o que sea de manduca se jodió. Entonces, penso que o formato de artesanía alimentaria ten que ser un formato distinto á artesanía da orfebrería, todo eso ten que ser distinto, desde o meu punto de vista. Hai un concepto que a min me gustou moito, que se fixo fai 3 anos, que foi o tema de artesanía no prato. Creo que ese é un dos formatos que mellor pode funcionar para o que é o produto artesán, porque realmente vai o que está interesado nese produto e realmente van os artesáns que queren estar. Entonces, para nosotros es algo profesional. Claro. Profesional que damos entrar a posibles prescriptores, ya sea de prensa o otro tipo de... Bueno, prescriptores potenciales. Pero yo sí que creo que eso es el formato. Para mí, por ejemplo, bueno, yo no tengo nada que ver con la artesanía alimentaria. Para mí es inviable una feria con todos los artesanos. Para mí eso es impensable. No, pero non digo todos, pero unha feira pequena que vas a coller? Unha feira pequena vas a coller, pois somos 16 grupos, vamos a coller un de cada grupo. Bueno, pero es que a veces las ferias puede ser una feria, puede ser 20 pequeñas. Claro, eu penso que esta discusión, para un debate contenido, está interesante. Ten que haber formatos de promoción de distinto tipo, distinto calado, distinto ámbito, general de Galicia, general de producción artesanal alimentaria en total, do sector cervexeiro, e sobre todo procurar a cercanía hacia os prescriptores, é dicir, a xente que poda desencadenar esa información multiplicada, é dicir, aqueles que podan de verdad trasladar a maior ciudadanía posible, a maior grupo de población posible, pero por distintas vías. E despois o canal propio da restauración, que decíades, o de turismo, o sector turismo, aquí o presidente do curso de turismo, están interesadísimos en diferenciar os seus establecimentos que cando teñan produtos artesanos ou de ISP ou de pan galego, bueno, ISP quere dicir xeral, ou de oso, o que sea, e esa sintonía se genera, por un lado, por un interés institucional e do sector en sí, pero por outra parte por unha divulgación xeral. É dicir, que o mellor formato de pequenas reuniones que dice Alberto son superinteresantes para captar a ese sector ou canal de comercialización a nivel local, que tamén é interesantísimo porque son porcións artesanas limitadas en cantidade e de cercanía, na maior parte, e por outra parte, para unha difusión en medios general, quizás sea máis interesante unha macro reunión, sea ou non sean os intereses comunes en ese caso, que trasladar en medios ao mensaje. Para ver o pulmón da artesanía, sí.
É que, joder, a promoción dá tanta variedade de formatos que poden ser interesantes que o que tenemos que ver en cada momento cal é o aplicable a un coste aproveitable e que teña repercusión interesante. Mirade, eu personalmente creo que estamos enredando no tema da promoción demasiado. Vou a cortar este tema. Non sei se o que ías comentar ti vai aí, se vai aí non o comentes. Sí, simplemente era eso. No, si era eso non o comentes. Comentaba de la promoción. Aquí es muy importante llegar a quién consume. ¿Quién consume? Directamente en los hogares y a través de la restauración. En las ciudades lo que se ve es que vas por una calle y tienes en todos los mismos vinos. Y vas por otra y tienes otro. Por ahí pasa un distribuidor que os ofrece precios a eso. Si no vendéis los productos a los restaurantes, a los bares, a las cervecerías vuestros, si ven un distribuidor que ofrece precios más baratos, se meten en medio. Y entonces ese logotipo y ese valor pues se pierde. Entonces es un gran problema en las marcas de calidad gallegas, que al final va por el distribuidor. El distribuidor lo que pasa se los lleva todos. Pero eso non é un problema da distribución, ese é un problema noso, porque na distribución entra quen quer entrar, porque quen non quer entrar non entra. Normalmente no puedes tener en todo Galicia camiones para que distribuya tu producto, entonces tienes que echar manos también de todo lo que según donde precisamente, eu non quero que en todo Galicia teña a miña produción, porque a miña produción é limitada. Claro, por eso también comenta que los productos no son para toda Galicia. Hablamos también de los artesanos caseros que no pueden ir más allá de 100 kilómetros y con un único intermediario, con lo cual tiene que haber unas ferias por zonas también. Porque Bueno, no todo se puede está ben. pagar. Eu creo que deberíamos deixar aquí Isto había que ter a sesión. unha xa xornada exclusiva desto. Isto xa entra nesto. Non sei se queredes a xente da mesa facer unha intervención moi breve final e despois se Ricardo ou Joan Concheiro tamén queren e pechamos aquí, se vos parece. Nada, o que dixen ao principio, agradecer sobre todo pois como foi por lo menos eu só coñezo a parte da cervexa artesá, pois como foi o modus operandi de como se realizou a norma técnica, pois desde o proceso de que nos coñecemos en Lugo ano pasado na xornada, puxeronse en contacto con nós, redactaron eles un borrador, depois nós o modificamos un pouquiño con 4 matices, nos reunimos os do sector, debatimos e unha das cousas que temos é que nunca nos vamos a poñer de acordo 100% todos, porque cada un ten a súa maneira de traballar, pois algúns estaban de acordo ca pasteurización, outros non, uns tiñan tal, pero que a grosso modo é unha norma que se contou co sector e se votou polo sector, é dicir, moi agradecido, e supoño que os compañeiros tamén, non puideron estar todos, Concheiro nombrou algúns, pero unha das cousas é que hai outros que se chamaron e non quixeron asistir. Eso tamén hai que telo en conta, de que non é só que fóramos 7 ou 8 os que fóramos, sino que se chamou a máis xente e non xa me parece que nin contestaron a invitación. Entonces, nada, eso, estar moi agradecido pola norma e agora pois esperar cos compañeros pois que tamén que non puideron estar no debate, pois que poidan presentar as alegacións se consideran oportunos. Ademais de que se está intentando crearse unha asociación de artesanos galegos de cervexa para un pouquiño tamén pois ser un referente para que despois as consultas se poida facer a asociación en vez de a persoas particulares como a min ou como a outros, que consideramos que somos unha pequena parte, pero que debemos estar todos. Gracias. Bueno, eu tamén iso, agradecer que contarades con nós e agora que demos o paso de empezar, pois non nos deixar. Agora continuar con este traballo que se fomos capaces de facelo hasta aquí, agora só é seguir e queda a parte máis bonita, que é leválo a cabo. Nada, pola miña parte tamén agradecer que contarades con nós para este proxecto, porque aparte eu son moi emocional en estas cosas e vexo por fin aparte de, eu considerei sempre a meu pai cando vim traballar como un artesán, ainda que el non tiña certificación de artesán, porque non existía, non? Entón, esa é a parte máis emocional de todo isto, e nada, o que di Brígida, o súmome a idea de que ten que seguir para adiante.
as gracias a vos, porque de alguna forma a sacar adiante a norma técnica ou todo este proxecto, gracias á colaboración que tuvemos de todo o sector, unha implicación total. Penso que este é un punto de partida, en realidade. Ahora temos as normas en cuestión pública. Esperamos durante o primeiro semestre do ano que ven ter totalmente rematado este proceso e en marcha o proxecto xa no mercado. Bueno, esperamos poder seguir contando con vos para avanzar, porque ahora habrá tamén alegacións, habrá que estudiarlas, e teremos que volver seguramente a reunirnos. Nada, isto non é máis que un punto de partida, isto ten moito recorrido. Algúns levamos xa moitos anos traballando neste proxecto, que é un momento feliz este, porque de alguma maneira ves que hai un resultado. Bueno, teño que agradecerle en particular a Ana a paciencia que ten, que nos botou unha man moi grande organizando todo isto, facendo un pouco de intermediaria entre a GACAL e todos os sectores implicados. Creo que o fixo moi ben, a veces utiliza guante de ferro, pero o necesitamos para ponernos un pouco en orden. Nada, o dito, seguiremos traballando neste proxecto. Creo que é un proxecto bonito, interesante, eu creo que pode ter futuro. Preguntaba a Carlos cantas empresas, cantos artesanos. É difícil evaluar iso. O ben que o pagamos, pois significará que haxa máis ou menos, según como traballemos a partir de agora tamén, pois veremos os resultados. Tenemos que ir traballando en cada sector, movendo o que hai, animando a xente, pero bueno, creo que non van a entrar de golpe un montón. Eu creo que isto é un proxecto que ten que ir avanzando pouco a pouco. Sabemos como é moitos pequenos produtores non se atreven a dar o paso, prefiren que vaya outro diante. Na medida en que esos que van diante lle vaya indo ben, pois arrastrarán a outros. Bueno, isto é un proxecto a medio prazo, tampouco contamos con ter de repente unha avalancha. Sei que hai algúns interesados, hai xente que contacta con nós, entón de entrada vamos ter xente, pero eu espero que se vaya pasando os meses, pois isto vaya crecendo. Bueno, creo que aquí hai un futuro importante, porque en Galicia hai un montón de empresas pequenas que fan produto moi de delicatessen, que non está suficientemente ben valorado, que non é conocido, que ten dificultad para entrar nos circuitos comerciais onde pelearse coa gran industria é complicado. Este sello de identificación pode facer que esas empresas en conxunto son como unha gran empresa. Ao final, é unha mesma marca para moitas pequenas empresas que pode ter moita potencia. Eso que esperamos é polo que levamos loitando moito tempo. Nada, daros as gracias a todos. Seguiremos falando sobre este tema, seguro, no futuro. Segurísimo. Moitas gracias.